Boas tardes, señor presidente. Señora Gallego, vai, en primeiro lugar, adiantar o voto favorable a esta proposta que vostede presentou hoxe aquí. E sí que, en primeiro lugar, quería facer unha pequena reflexión, ¿no?, respecto desa das primeiras peticións que formula vostede na súa iniciativa, que creemos que é de calado, fondo e profundo, sobre todo porque o camino que pretende levar o Partido Popular é efectivamente a este, que xa non vou ler porque o compañero do Bloque acaba de ler o informe do CES, é colocarnos nos tempos escuros, nos tempos da represión, nos tempos nos que mesmo a sexualidade era pecado, as mulleres non podían gozar do sexo porque era pecado. Estaba pensando eu neste modelo da muller que é fundamental no desenvolvemento dunha familia, desde logo digo que xa nova, anovada, que xogue outro rol. Estaba pensando nesa magnífica obra de Nivel de Libres, 5 horas con Mario, ¿no? Ese retrato desa muller no que, sin lugar a dúbidas, a identificación seguro que a represión e, sobre todo, o exercicio do dominio e da falta de liberdade que imprimía en todas e cada unha das súas filas. Supoño que ese é o modelo, o libro de cabeceira do Partido Popular, non porque seña o que denunciaba Miguel de Libes, non porque ese é o modelo que vostedes queren para as mulleres deste país no século XXI. E xa lle decimos aos señores e señoras do Partido Popular que non o van a conseguir. Por eso, claro, que entendemos o que a señora Gallego está pedindo, que se avance no que ten que ver con as novas formulacións das familias, efectivamente, e que é imprescindible para evitar fenómenos de violencia como os que estamos a sufrir, é imprescindible que nas escolas, en todos os centros sociais, se socialice aos nosos pequenos e pequenas con absoluta normalidade nas novas relacións de familia. É dicir, que seña completamente normal e igualitario que haxa parellas homosexuais que podan ter fillos e fillas e que non solamente non pase absolutamente nada, senón que ademais entendamos que isto enriquece a nosa vida e a nosa sociedade. Por tanto, a primeira cuestión que efectivamente creemos que é de calado é de bastante importancia. En segundo lugar, a proposta que presenta a señora Gallego é que, señora Gallego, é unha emenda a totalidade das políticas que está practicando o Partido Popular. Vostede fala de moitísimas cuestións que por razón de tempo non imos poder profundizar nelas, pero efectivamente fala, enmenda a totalidade e efectivamente pon o acento no fracaso manifesto do Partido Popular. Eso sí, se lle queremos adiantar, a pesar de que non hai ningún consellero e conselleira do ramo, porque non lle interesa nada do que estamos a falar aquí, ese fracaso das políticas do Partido Popular vai a ter consecuencias. E imos a medir as consecuencias. As consecuencias non solamente dos repagos sanitarios e da privatización da sanidade e de incorporar ese modelo perverso que vostedes queren introducir na sanidade e na educación, é dicir, en convertirnos nos modelos anteriores de que haxa unha educación para ricos e outra para pobres, as consecuencias imos a saber de maneira devastadora, efectivamente, despois. Pero non solamente eso, es que as súas políticas de recortes, estaba tamén pensando en Tim Burton, ese magnífico e convulso director de cine, nesa magnífica película, ¿no?, Eduardo Mas de Tesoura, seguramente que esas políticas de recorte van a ter que ser vostedes os responsables do futuro e do fracaso das súas políticas. E efectivamente hai que falar de algúns elementos, é que non existe política de familia no noso país. Eu non sei se saben vostedes que as familias, unha das razóns polas que, por exemplo, na comarca de Ferrolterra, os traballadores e traballadoras, eses que hoxe estaban estudados por centros de policías absolutamente violentos, pois as familias, unha das explicacións que hai de que os traballadores e traballadoras non exerzan a violencia, é moi sincera, señor Puig, sabe cale? Que as familias son as amortiguadoras sociais e que a realidade é que con unha pensión dun traballador de Navantia que gana 1.800 euros viven dúas generacións, unha que é o seu fillo, filla, e o seu neto ou neta, con dúas realidades, que o fillo e a filla que está a pagar a hipoteca que non pode pagar porque non teñen traballo, e en segundo lugar aos seus netos e netas que están pagando a comida. É dicir, eso é o que vostedes
parece que nin les importa, ni por suposto nada ten que ver con vostedes. Por tanto, política de familia en Galicia inexistente. Claro, ao falar de familia, claro que deberíamos de falar de moitísimos aspectos. Un primeiro aspecto fundamental é a dimensión legislativa. Habería que mudar radicalmente o marco normativo do que nos atopamos. Por exemplo, habería que mudar radicalmente a contrarreforma laboral que vostedes sacaron adiante. Claro, efectivamente, porque vai no sentido contrario, porque ataca as políticas, as chamadas, mal chamadas políticas de conciliación laboral e familiar, porque ataca e restringe os permisos de paternidade e maternidade, porque muda unhas xornadas que xa son de por sí extenuantes, pero agora resulta que a mí, explíquenme, que tipo de modelo social estamos construindo cando os traballadores e traballadoras neste país están traballando de 11, 12 horas sin apenas poder ter contacto non xa entre as súas parellas e demais, senón ningún contacto cos seus fillos e coas súas fillas. É dicir, habería que atacar o modelo productivo, o modelo de relacións laborais que vostedes, de maneira, insisto, señor presidente, criminal, están a impoñer. E habería que falar de cousas das que vostedes non queren falar. Habería que falar deso que tanto detestan, que nos chaman chavistas na Junta de Andalucía, porque efectivamente hai que expropiar o uso das vivendas, dos bancos, claro que sí, señora Prado, non se pone nerviosa, e efectivamente hai que garantir, en lugar de defender as grandes multinacionais energéticas e as eléctricas, esas que les preocupan a ustedes, hai que garantir que as familias podan ter un bono para poder pagar a enerxía da súa casa, a luz e a auga. Eso que a vostedes seguramente non importa, pero para nós esas son as prioridades. Ese é o modelo, rescatar as familias e as persoas e non rescatar a eses amigos do señor Hernández, tamén ausente, que semella que agora tamén imos a pagar outro dos grandes buratos das autoestradas do noso país. Esa, señora Prado, é a súa prioridade. Esa é a súa prioridade, é a de rescatar bancos e rescatar autoestradas, as sinvergüenzas que financian o Partido Popular, e deixar rescatadas, que non somente, non insisto nos datos, estamos en cifras aberrantes, 650.000 pobres, o 26% de nenos e nenas pobres no noso país, senón que, como dixo a señora Gallego, o señor Puig, seguro que coñece perfectamente, 90.000 familias con todos os seus membros en paro. Xa sei que para vostedes eso da igual, porque son escoria. Ese é o seu modelo social, son escoria. Pero non impugnamos radicalmente ese modelo, o modelo de rescate dos señores sinvergüenzas que financian o Partido Popular. E agora tamén, a pesar destas repetir mil veces que nunca máis iban a entregar dinero aos bancos, fíxese vostede, este venres imos a materializar unha cantidade pequeniña, 30.000 millóns de euros para a banca, miña xoia a banca. Non é posible, ou se elixe ou polos de arriba, como vostedes fan, ou polas familias que están sufrindo de maneira brutal os seus recortes e as súas políticas que, sin dúbida, van a ter, insisto, unhas consecuencias brutais. E remato, volvo a repetir, é impresentable que incrementen as partidas da risca o modelo da beneficencia, da pobreza, de ter que, eso, ponga un pobre na súa mesa, na mentras que meten un achazo as políticas activas de emprego, as políticas que empoderan aos cidadáns, aos traballadores deste país, as traballadoras deste país, aos que queren cotizar. Ríase que unha gracia, é lamentable, a xente está pasando moi mal. Você non sabe, sabe que a xente está pasando mal? Está sendo lindo, claro, era... Gracias por ese carácter
Saludos.